Benvidos ao Salón do Cómic de terceiro. Esperamos que os guste. O primeiro que fixemos foi investigar todo sobre Snoopy. Quen foi o seu creador, cando, donde e curiosidades. E coa toda a información que investigamos, Fiximos este mural. Gustounos tanto o cómic Que decidimos meternos dentro facendo os nosos avatares. Snoopy inspirounos tanto que hasta fixemos un supermercado en honor a él. para aprender matemáticas e de xeito divertido. Limos cómics de Snoopy e vimos vídeos de Snoopy. E aprendimos a facer as nosas tiras cómicas. Pero con Snoopy tamén aprendimos que as emocións tamén son importantes. O medo, Furia. A calma e a alegría. E con todo o que aprendimos, Fixemos os nosos propios cómics de Snoopy. e agora con todos vos, os nosos cómics de Snoopy. unha pelexa no Camino de Santiago. Snoopy estaba haciendo el camino a Santiago, disfrazado de Goku, y se iba a poner la peluca, pero antes que pusiera la peluca, vino, se encontró con Charlie Brown, y Charlie Brown le gritó calvo, y Snoopy se enfadó moito, e empezaron a pelexar, y se empezaron a pegar, y Snoopy dijo que le iba a pegar mucho. Isto é o noso cómic. Vai sobre Snoopy que está cantando na súa casa e dous mozos escoitano e pídelle se quere vir á ópera. Entón, Snoopy dille que sí. Entón, foron á ópera e pasárono moi ben. Fin. Este é o noso cómic, Snoopy no Entroido. Trata de que Pompón, Lilo e Snoopy foron a celebrar o Entroido. Snoopy e Pompón foron correndo a unha máquina e de repente, plum, Snoopy caeu nun charco. E Pompón, onde estás? E foise nunha nube. E Pompón respondeu, aquí estou. Pompón, onde estabas? Coa miña irmá. Chamase Laura. Que nome máis bonito. Moitas grazas. Caeron peluches do ceo, pero Laura non encontraba o seu. Snoopy en sus contornos no Entroido. Charlie Brown foi comprar un disfraz para ir ao Entroido. Mentres caminaba, encontrou un robot e pelexaron. O robot tirouno nun río e ao salir deuse conta que se le rompeu a man. Snoopy o encontrou e o axudou e le dixo, vamos ao concello. Snoopy estaba super emocionado e foi camiñando polo concello, escoitou pasos e dixo, vou a ver quen é. Da nada apareceu un Nico e lle preguntou, podo estar? Snoopy emocionado, claro! E foron camiñando ao Entroido. Busca o tesouro no colexo.
Snoopy chegou a Galicia e quería explorar moitos sitios. O primeiro foi Ceixa e sus contornos. Cando entrou en la clase de terceiro, Emilio dixo: "Onde estará Snoopy?" Snoopy foi a primeiro e a segundo. Encontrou a Mike Wazowski e a Garfield. Logo foron os dous xuntos a terceiro, que se encontraron a Emilio. Continuaré. Snoopy molesta por primeira vez a Emilio. Snoopy e Emilio estaban falando e Emilio se enfadou, creou unha bomba, se la tirou a Snoopy, se deron as paces e volveron ás seus casas. Primeira temporada. Snoopy chega a Galicia ao aeroporto, chega ao hotel. Despois, desfai a súa maleta e marcha cara a praza. Ali mira todos os objetos que hai e, como está aburrido, vaise para o Museo do Pobo Galego, onde está situado o Panteón de Galegos Ilustres. Ali mira todo tipo de salas, traxes tradicionais, as escaleras de caracol. Snoopy está na praza Platerios. Snoopy riouse porque Charlie Brown case cae a fronte dos cabalos. Snoopy, na súa mente, pensou: si te queres divertir, ao Museo de Brasil. Snoopy chegou ao Museo de Historia Natural. Cando encontrou animais colgados e, despois, Charlie Brown le dixo: "Ven a ver as gaivotas, Snoopy." E despois foron a la sala marítima e a Snoopy le deu un infarto por ver tantas cousas. E despois encontraron un laberinto. Cando entrou, viu unha estatua. A Snoopy le dieron ganas de dormir porque estaba moi cansado. E cando despertou, viu a salir. Comeza a terceira temporada. Snoopy e Charlie Brown están debaixo dun ponte. Logo van camiñando pola rúa. Encontran as piscinas do Sar. Snoopy métese nunha competición de natación e gaña a competición. Despois collen un taxi e chegan tarde á parada do bus. Pasan por un centro que se chama Área Central e de ali empezan o Camiño de Santiago. Van pola estrada e collen un camiño que va pola rúa. Ali pasa por 3 prazas, Que son Praza Platerios, Praza Ramón Cabanillas e Praza Cervantes. e dali mira a catedral. Está sorprendido porque é tan bella que non pode parar de reír.